e, bueno, a verdad, me meteron a mí un marrón de entrevistar casi en vivo pobre Abraham, e entre que non teño moitas ideas nin moita voz, pois vou intentar, bueno, lanzar por lo menos tres preguntas así un pouco xerais para ir dinamizando o encontro. Eu, a verdade é que o libro, que tampouco quería así destipalo moito, pero bueno, un libro de vivencias persoais, como dicía, alrededor do Lugo, do autor, de por que se fai afeccionado e de como vive a súa afección. E a min, bueno, unha primeira cousa que quería salientar que me parece un libro que a respecto da literatura galega é bastante innovador. O certo é que hai unha certa auxe da literatura futbolística ou convencións ao fútbol nos últimos anos. Eu quero ser da opinión, son da opinión, vamos, de que a literatura galega e, bueno, que Galiza en xeral, que nunca é allea aos fenómenos internacionais a moitos niveis, a nivel social e a nivel político, e tampouco é allea a nivel cultural ou literario. Creo que o libro de Abraham non é un espello de outras cosas que pasan, sino que contribúe a unha corrente moi xeneralizada alrededor do deporte e da literatura. E a respecto de outros libros que houve sobre fútbol en Galiza, me parece innovador porque é como moi personal e hai efectivamente moitas publicacións, algunhas moi recentes, sobre anécdotas do Deportivo, bueno, do Deportivo, do Celta ou de outros clubes descoñezo, creo que hai un sobre Pontevedra tamén, pero ao final sempre son cousas que ocorreron e que alguén conta de maneira moi literaria, pero este é un libro como máis íntimo, non? Entón, bueno, seguindo un pouco este fío, e antes de pasarle a palabra, a mí unha das primeiras impresións que me deu, que explica para mí un pouco esta auxe desta literatura e tamén os motivos do libro de Abraham, é que eu creo que o fútbol non está sendo alleo ao non sei como explicarlo, pero digamos ao proceso de globalización, igual que utilizando un lugar común, os ricos son máis ricos, os pobres son máis pobres, evidentemente os equipos pequenos cada vez ou humildes son cada vez máis humildes, os equipos máis grandes son máis grandes. Non hoxe, igual cosas como as que vivimos aquí na Coruña propiamente serían imposibles, eu non creo, non sei se veremos o de volver a gañar títulos igual sí, pero en todo caso o que quería chegar é que, claro, igual que do fútbol sempre sacamos lecturas sociais, eu creo que esta é unha delas. Acabo xa con a primeira cosa que quería dicir. O que quería dicir era que, do mesmo xeito que denunciamos do capitalismo a súa deshumanización, e por eso reivindicamos un fútbol popular, ti reivindicas este fútbol popular a través dunha visión moi íntima, non? A través de, bueno, sobre todo da danza familiar na afección e tamén das vivencias persoais. Entón, bueno, a primeira pregunta era iso, que por que escolliches, aparte creo que fose unha cita ao comezo tamén sobre o amor, que a lembro porque a li en outro día, bueno, ahora non vou topar, pero como quero chegar a iso, que por que escolliches, bueno, digamos un marco moi íntimo e moi personal para falar de fútbol. Bueno, dar as grazas lógicamente a dos persoas que estades aquí, a Dani, porque eso, coñecíamos, digamos, un pouco en distancia, a través das redes e tal, pero de feito cando entrou pola porta, dices, mira, son Dani e tal, que hostia, macho, que por lo menos poden checar, porque de novo estas cosas de, pues, digamos, que estamos como que magnetizados, ¿no? Es decir, macho, nos seguimos e tal, pero non coincidíamos, creo que nunca en persona. Dar as grazas, lógicamente, tamén a Xente do Monte Galloso. E hai que dicirlo tamén a Ánxelo por entrar este libro, porque precisamente eu que diste un pouco, é dicir, se colles un pouco o ronsel do que se viña facendo, eu tamén buscaba facer algo pues, que fose un pouco distinto. O elemento absolutamente rompedor, escribir sobre o Club Deportivo Lugo, que é un club minúsculo, é dicir, entre aspas, por favor, o fácil ao mellor escribir sobre deportivos, etc. Son equipos, digamos, que teñen moita máis masa de seguidores, que teñen moita máis entidade como tal. Entón, pois, facer algo así gustame. Se o vedes, se o leredes, vai ides ver que é un libro que é pequeno realmente, e eu, o que non me interesaba non era o mellor facer pues, un libro máis a uso, unha historia, digamos, do clube, ou contar, non sei, anécdotas do clube, senón tratar de ver como se canaliza un elemento, unha paixón que podemos inclusive decir un pouco, non sei, infantil, non? Porque ao final que che guste este tipo de cousas, pues sí, cando un é neno, pues, é como moi normal, pero cando xa un vai maior, pues, a mellor un pouco como esa distancia, ¿no? que vai marcando o tempo. Entón, deste modo, pues, está artellado, digamos, en 4 partes. A primeira ten esta visión máis, non sei, podríamos decir, dunha especie de memoria ou algo, por exemplo, unha memoria personal
persoal, e os outros elementos sí que atinxen a feitos ao mellor que sucederon, digamos, na historia do clube e como foi, como o vivenciei eu. É un libro que fala de fútbol? Sí. É un libro que só fala de fútbol? Non, lógicamente, porque como dixo Dani moi atinadamente, vivimos nun mundo globalizado no século XXI, entón, digamos, todos os fenómenos sociais, económicos e políticos, pois, lógicamente, interfiren como tal, non? E a mí interesaba ter ou dar, digamos, unha perspectiva sociolóxica sobre todo nun clube pequeno, non? Un clube no que se é pequeno é porque tamén a cidade ao final é pequena e ao mellor, digamos, certos estratos que existen non están, digamos, tan marcados ou tan visibles ou non son tan visibles como pode ser, non sei, en cidades un pouco máis grandes ou en cidades grandes, non? Entón, esta era a idea, non? É dicir, tratar de construir un texto, un relato que fose, digamos, a par persoal, pero que tamén se deslindase disso, non? Unha das cousas que cando falei con Ánxelo de primeiras, tiñamos a dúbida de, bueno, pues, realmente ese libro funcionará fora, digamos, do que sería o contexto da masa, ímos decir así, de seguidores do Club Deportivo Lugo. Entón, claro, esa dúbida existía. Despois empezas a falar con xente que leo o texto e demais, e a propia, digamos, a propia información que me comentaba Ánxelo a medida que íamos traballando, era que, claro, ti podes vivenciar elementos que creo que son comuns, non? A xente que nos gusta o fútbol ou que vemos de algún modo. E despois, digamos, tamén toda esta outra parte, que para mí é importante, todo aquilo que está debaixo, todo aquilo que está detrás do que é precisamente a idea de como se construye un clube, e sobre todo máis que o clube propiamente, a entidade propiamente, o que sería a afección, non? O sea, eu realmente creo, aquí, por exemplo, na Coruña tedes, non sei se a sorte ou a desgraza, isto non me vou meter aí porque pasa en todos os suyos igual, que está entidades bancarias son as que manexan, unha especie de neopotismo, non? Se nomean presidentes, mudan estruturas e tal, e claro, eso ao final deshumaniza, eu creo que tamén separa claramente, digamos, o que é o clube real, son os hereiros, non? Que é o sentido, no fondo, que ten, e despois o que é o elemento empresarial. Claro, que acontece? Pensar, digamos, nesta idea de como organizar todo isto é complicado. Bueno, a ver, unha segunda cousa que quería tamén, na que sexa un pouco de destripar o libro, vou citar un título que só me sale en castelán, porque non entendo como traducirlo, non sei se coñecedes unha película que vos recomendo, unhas miñas películas preferidas, que La soledad del corredor de fondo, que, bueno, pues, digamos, unha película sobre unha persoa que renega do éxito, non? Dicía isto por o seguinte, porque na literatura futbolística e na túa tamén hai moitos rasgos diso. Hai tamén unha variante personal de algo que dis, por iso dice que non estei para o libro. Abraham conta que, como moitos de nós, por exemplo, eu seguimos longe, intentamos a nosa maneira ser futbolistas e fracasamos, non? Eu non quería falar, digamos, de romantizar o fracaso, non é unha palabra que me guste, pero sí que é certo que niso, no fracaso, sí que hai algo máis, que a literatura evidentemente está no fracaso, non no Real Madrid, porque non, a súa historia é desgraciadamente moi mecánica para nós, pero dicía, o que quería chegar era iso, se opinas que non hai épicas sen humildade, non? Porque ao final ti comentas que claro, que moitas veces en moitas ocasións, vou citar cosas do libro, de verdade que eu sinto que non molestes, pero que é o que me teño que apoiar. Eso, dicía que non hai épica sin humildade porque el, claro, falaba de como a súa emoción, non? Moitas veces obedecía ao bo desempeño de futbolistas que eran descoñecidos, non? Para moitos compañeros mesmo do colexio o que vivían na propia cidade na que xogaba ese equipo, non? A verdade podría citar un exemplo máis, pero non se me está ocorrendo. Entón, bueno, a pregunta era eso, sobre a épica e a humildade, non? Si son inseparables ou se ti crees que, bueno, que este tipo de libros só son posibles sobre equipos pequenos. A ver, eu parto dunha idea que a mellor non está sempre de acordo, pero creo que gañar sempre é moi aburrido. Ser do Real Madrid ten que ser a cousa máis aburrida que hai. Al final este rollo de gañar, non sei que, non. Eu, sabes, xa o temos comentado, eu baixo ao estadio, baixo o carro e o infrecuente é gañar. Entón, pois, bueno, o día que gaña, pois vas que mellor. Os outros, pois a ver, non? Entón, isto de algún xeito tamén é o que acabas de dicir, non? Esta idea da humildade, da épica, ademais, vai aparellado tamén un pouco a idea vital, non? Esta
intentamos facer a mellor algo que fracasamos estrepitosamente, non? E a verdade, no fondo tamén un pouco isto, non? É dicir, polo xeral, non digo que todo ten que ser normal, ni moitísimo menos, pero bueno, hai que acostumar un pouco, digamos, esta idea da derrota. E creo que o deporte sí que é certo que permite debuxar de xeito, digamos, máis correcto estas cuestións. Non a mellor dun xeito absolutamente persoal, pero sí que podes canalizar, digamos, elementos persoais a través desa cuestión. Entón, eu creo que sí que son, se non as dúas caras do mesmo, si por lo menos vas comunicantes, non? E ao respecto dese, se pode escribir ese tipo de libros sobre equipos, como se dice, humildes ou pequenos, eu creo que son moi divertidos. Eu teño lido, precisamente, cando falei con Ángelo, dixo, claro, eu tiña a idea de construir unha colección sobre fútbol, completamente, sobre todo sobre deporte en un sentido xeral, pero digamos un pouco a idea de la editora esta española, Libros del Caos, ¿no? Que ten esta obra de claro, os que teñen máis graza, ou a mí os que parecen máis divertidos, que me han lido algúns deles, son, non sei, o de Enrique González sobre os españoles, cando falaba mellor da infancia e tal, cousas que son, que realmente non se están a falar de triunfos, sino outros tipos de elementos que precisamente o que entendo que un se pode recoñecer, entre aspas, ¿no? Nesa dimensión, ¿no? Entón, claro, hai unha especie de alegoría do que é a vida persoal, podríamos decir, da cotidiandade, propiamente, ao respecto, digamos, da... Vale. E, por exemplo, ti poderías, por exemplo, vincular isto por dar uns exemplos un poquinho mainstream, non? Pero, en fin, para as persoas que estamos interesadas tamén na literatura, normalmente non é unha pregunta, é máis unha reflexión, acabo de decir unha cuñada habitual, pero é verdade. En fin, nos últimos anos, por exemplo, noutros, digamos, noutras, ou nunha disciplina, noutras disciplinas artísticas, non, nunha disciplina artística, a música, non? Si que é certo que vemos, jolín, que de repente empezan a brollar proxectos musicais, que ao final é, digamos, algo que antes nunca entraría no mainstream, non? Como que están xolos, digamos, non? Por mañana, un exemplo coñecido por todos e por todas, que era un grupo de música tradicional que de súpeto empeza a, bueno, digamos, a sintonizar co grande mercado, en España máis casos, non? O de Rodrigo Cuevas, etc., en Portugal, hai cosas moi semellantes. Entón, bueno, se ti crees que hai certa reivindicación do popular no fútbol, por lo menos no Estado español, na nosa realidade máis inmediata, como resistencia ao que dicía antes, ese fenómeno tan globalizador, tantos superclubes, de, bueno, que hai, digamos, bueno, aquí no fútbol español hai 3 equipos, non? O Madrid, o Barça, perdón, e o Atlético de Madrid en menor medida, e logo un pouco todos os demais, non? Entón, si crees que esa tensión social pode ser efectiva e que efectivamente pode haber un fenómeno máis ou menos amplio, mayoritario de reivindicación do pequeno. Claro, eso é unha pregunta, realmente non teño unha resposta ahora, pero simplemente conto isto, cando parquei ali en Riazor, como viña un pouco con tempo, viña encaminando, sabes, había un rapaz que ia correndo, facendo deporte e tal, era unha camiseta de fútbol a do Leicester, levaba unha camiseta, pois, do Leicester, non? Que tamén é un exemplo dun clube que gañou a Premier League hai uns anos, digamos, de xeito inesperado e demais. Entón, creo que a nivel, vamos a decir, social, a nivel epocal, podemos decir, sí que hai, digamos, toda esta, que un proceso interno propio do capitalismo, non? De acumulación do capital, obviamente, digamos, de coallamento do capital, podemos decir así. Isto que nos leva, acabas de comentar, que hai como unha especie de, non sei, 10, 15 clubes, non? Que, digamos, amasan moito poder, moitos cartos, mellores xogadores e tal, pero por outra banda ten, digamos, un sentido positivo, diría eu, da reivindicación, digamos, do propio, do local, non? É dicir, non hai moito, vía, pues, creo que era na prensa, porque salía un medio británico, que os Asuna, fixeron unha reportaxe, ou a los hechos de Bichestiaxo tamén, unha reportaxe sobre os seareiros de Osasuna, entón, claro, eles facía un medio británico, e preguntábanlle por que eran de Osasuna, e decían, porque somos de aquí, somos de Pamplona, e o normal é ser isto, non? Entón, claro, o que falamos antes, non é como moi fácil, moi sinxelo ser dos equipos que gañan sempre, ao final, por unha cuestión, como decía antes, infantiles, tamén, digamos, de descarga psicológica, por exemplo, sin hablar así, pues buscamos aquelas zonas, digamos, de comodidade, non? Entón, o triunfo, en sentido amplo, sempre moito máis cómodo. Pero despois, que sucede? Que cando no seu día a día trata de
diría de analizar, pero sí, digamos, de ver como poden encaixar nese contexto, ao final tira sempre cara ao local. Iso que moitas veces máis se chama, digamos, de xeito, como tiene incluso violento, porque é negativo ou periférico, non? Podría designar así. Entón, claro, iso que se reflite, pois, a nivel, digamos, artístico, no sentido amplio, diría, pois, tipo, o exemplo da música, antes estaba falando aí de fora de cinema, de xénero e demais, pero que a mellor como construir, falaba aí Miguel, non? De como a mellor facer, digamos, un tipo de cine de xénero propiamente en Galicia, porque sí que existen lendas e demais que se podría tirar por aí. Entón, claro, esta idea un pouco do autorrecoñecemento no contexto. Es decir, vivimos nunha sociedade que é profundamente alienada, onde os gastos parece que valen por igual en calquera lado, as redes sociais, digamos, teñen a perversión de que construen, digamos, holografías, realmente que prácticamente son fungibles, son intercambiables como tal, pero despois realmente está toda esta outra dimensión que é a persoal, que é o humano, e iso é algo que é moito máis difícil de intercambiar, decir así. Que, por tanto, creo que hai esa reivindicación, digamos, do propio, non sei se no local, podemos decir así, pero creo que esa gracia. Aquí, na Coruña, o exemplo máis claro, o club estaba na terceira categoría, estaba metendo preto de 20.000 xareiros no estadio, é dicir, eso, aquí pode decir, o Celta, na primeira división, non estaba metendo nada xente. Pero claro, iso que fala ben precisamente da idea de como se xera un contexto e de como se vai creando, digamos, un tecido onde a xente se vai como recoñecendo, é dicir, unha idea non de familiaridade, senón de comunidade, diría eu, un elemento, no fondo, que non deixa de ser político. Pero, por exemplo, esa tirar ao local, porque nos dos casos que pos, claro, outro descoñece, non? Esa tamén unha pregunta por o caso do Lugo, que cal podería ser un pouco a súa, non sei, vía de escape, non? Porque os dos que pos, o da Coruña e o de Vigo, que dices, aquí sí que podes dicir, claro que tens, para mal do Celta siempre, pero digo que claro, pero dicía que precisamente esa, bueno, repopularización tanto do Celta como do Dépor non provén, digamos, da presión, o sea, non foi un feito, ou polo menos non interpreto tanto como algo colectivo, sino en ambos casos é por unha decisión casi empresarial, non? Hai un momento no que, en este caso, a banca ou os empresarios que eran donos do Celta deciden facer dúas apostas dúas apostas identitarias, non? O Dépor efectivamente trae un tío de primeira división que era deportivista e quixera unha onda de unha onda de simpatía, non? A nivel deportivo, e no caso do Celta tamén somos empresarios, non precisamente nacionalistas, por así dicirlo, que entenden que a única maneira de volver de darlle valor á súa marca é facer unha cousa que faríamos precisamente nós, non? O sea, un proxecto de canteira, profundamente galeguizado, difusor, non? O cantante ou a intermúsica do seu Celta, pero vin que fixeron como unha demostración de todo, antes do partido, co campo cheo de todos os propios tradiciones galegos, que un pensa, jorín, se algún día tivese un clube de primeira, me gustaría facer isto porque xa estaría moita audiencia e, bueno, pois iso é curioso, se estas ideas, esa tamén é unha pregunta, se estas ideas nosas, ti crees que en parte están gañando, facéndose hegemónicas a certo punto, ou están sendo recuperadas polo capitalismo? Bueno, claro, claro, é unha pregunta que, como dis, ten moitas arestas, non? Claro, por un lado, está, digamos, toda esta dimensión que da decisión se procede. Por exemplo, que o Celta faga un himno, pois que realmente creo que é un elemento que sigue construindo bastante identidade acerca diso, toda a idea da canteira, ademais, son decisións empresariais, sí, pero despois cal é o problema? Que si pode ser unha empresa, e se pensamos, digamos, nun sentido instrumental e pragmático, vale, eu ofrezo un produto, pero se a xente non o quere, non vai adiante. Entón, de algún modo, claro, que sucede? Porque vai dicir que seguramente, digamos, o capital está tratando de reintegrar elementos que, ao mellor, hai 20 anos estaban como excluídos. Tratábase, digamos, de crear unha especie de elemento moito máis homogéneo, como tal. Claro, creo que nese sentido hai que ver unha posición, diría, positiva, a pesar, digamos, de ser unha cuestión puramente economicista, porque ao final estás precisamente iso, non? Creando un tecido e unha idea de comunidade, unha idea, digamos, de identidade. No caso do Lugo, claro, a Mafia Pequena ten, digamos, unha característica que creo que non se dá do xeito, bueno, sí que se dá, pero, digamos, non do xeito, digamos, creo que tan evidente. Sempre se asociou máis Lugo a unha cidade de baloncesto, non? É dicir, o feito realmente, digamos, o clube como tal é o Breogán, non? É dicir, o Lugo é como que diu o irmán pequeno,
teman, digamos, desvalido como tal. Entón, que sucede? Que iso tamén, que é unha das cousas que aparece tamén no libro, como, digamos, os estratos sociais da sociedade se poden identificar máis con un clube ou con outro. E pensemos, digo todo isto, porque é certo que o Breogán ten unha concepción no propio nome de galeguidade, como tal, e ao mellor, pues, non toda a poboación que todos os xeareiros, digamos, que con o Breogán teñen esa concepción, por exemplo, non? Entón, claro, existe sempre, digamos, este proceso de dialéctica interna que hace ese contradictorio e que, lógicamente, precisaría un estudo moito máis sociológico, así, moito máis estudado, moito máis detenido. E por que sobre o básquet, por exemplo, outros deportes non existe, non hai relato, se algo de súa descoñeza, non? Pero que non hai tanto relato, digamos, non son fenómenos deportivos, neste caso tan literarios como o fútbol. A ver, isto é unha opinión absolutamente persoal. Creo que, por unha cuestión moi básica, xogar ao fútbol pode xogar en calquera sitio, prácticamente como calquera cousa. Tes aí unha bola, non fai falta que teñas portería, o baloncesto faiche falta unha canastra. Entón, claro, é como hai un elemento que se apurades, non sei, estrutural, precisas certas condicións. En cambio, o fútbol é como tes unha pelota, estás dando un par de toques, non tes nin que xogar propiamente, senón que é, mellor, digamos, un feito máis de argallar con ele, vamos dicir así, non? Entón, nese sentido, creo que é algo que está como que moito máis extendido, non? É dicir, non precisas, como dicía antes, un pabillón, non sei, un espazo que a pelota bote, que teñas, digamos, unha canastra como tal, senón que te estás xogando na parede, que está en costa, podes estar tamén xogando. Entón, iso de algún modo é algo que permea, digamos, moitas capas da sociedade e que, por tanto, fai, digamos, como algo masivo. Todo isto se lle engade, digamos, todo o sistema empresarial que está montado, o económico que hai detrás, para facelo, no fondo, como un producto, digamos, de masas, pois, lógicamente, ten ou chegas de moito máis xente. Entón, eu supoño unha idea persoal, supoño que iso que sucede, non? Que outros deportes que non é moito máis difícil como que ni practicalos, digamos, na rúa. O fútbol realmente é un deporte de rúa, non? Sempre, cando pensa mellor non sei, xa para meter as cousas un pouco máis complexas, non? Pero hai tipos de futbolistas, o xogador brasileiro, o xogador que aquí na bolsa de interpretación, máis de gambeta, de regate, de caneo, como tal, entón é máis xogador de rúa. Por desgracia, esta é outra das situacións que sucede, segundo estamos falando antes de como as propias entidades, os clubes, previamente se transforman en empresas, incluso a día de hoxe, que o fútbol de agora e o de aí de 20 anos, hai un control moito máis claro sobre moitas máis dimensións, digamos, do que a práctica dese deporte a nivel profesional, que provoca que, inclusive, os modos de xogar se non desemellantes. Hai unha especie de homogeneización de todas estas dimensións. É dicir, eu sempre digo, un Maradona a día de hoxe, digamos, físicamente, como tal, podería estar xogando, non sei, nun clube da Premier League, pois a mellor non teria tantos minutos. Por que? Porque a táctica, o físico, prima moito máis que a mellor aí no fútbol de aí 20 anos atrás. Moito máis atrás. Entón, claro, todos estes elementos, no fondo, pois iso, xeran unha especie de, bueno, pois, por un lado, como decía, esta dimensión máis instrumental, máis formal, incluso a nivel, digamos, da práctica do deporte, pero despois está, digamos, toda a parte lúdica, non? Que é unha das cuestións que eu reivindico, digamos, neste texto, é a dimensión lúdica, non só, digamos, a instrumentalización como un elemento de negocio, senón que no fondo o sentido que ten é que o pasas ben, que é algo que te permite, como que di, estirar o tempo, non? É dicir, de ter, un pouco nas marxes do cotidiano. E a veces dices que outro Maradona non sería posible como futbolista, o sea, digo, por o seu desempeño no campo, e como personaje, digo, no personaje, non evidentemente a súa parte escura que todos pensamos, pero digamos na parte, bueno, pues no que acabou como convertido, ¿no? Porque tamén foi un símbolo, en primeiro lugar, bueno, pues foi un símbolo, evidentemente, a respecto de Cuba nos últimos anos na súa vida, pero con moito compromiso ideolóxico tamén a nivel popular, con a aplicación da Guerra das Malvinas e moitas outras cousas. Certo que xa non existe un futbolista ideolóxico, e non porque non teñen ideoloxía, porque eu non acredito en, bueno, pues todas as cousas que se di que non é futbolistas homosexuais nin con ideoloxía, é imposible, porque son persoas, non? Ao fin e ao cabo, un pouco documentadas, non de parte delas, pero ao fin e ao cabo son persoas. E, claro, quería saber se
ti crees que hoxe, por exemplo, unha figura así sería posible, porque o gran estúpido político de moitos deles son xa retirados tamén, porque moitas veces idealizamos a Maradona. Bueno, Maradona retirase con 30 anos e con 40 vaise con Fidel. Cantona lleva anos retirado e confesa, ou por lo menos desde logo teño un pouco ese recordo, que son retirado cando di que cando lle rompe a cabeza ali a un aficionado de non me lembro que equipo é porque era un tío do British National Party, non? Moitos, bueno, eso, si ti crees que ainda falamos do fútbol tamén como unha cosa moi popular e que, sin embargo, está moi afastado de moitas cousas que sí que están na sociedade, caramba. E, bueno, a ideoloxía é unha delas. Sí, está claro. Sí, eu coincido co que estás dicindo, non? É dicir, isto moitas veces porque romantiza digamos, certas figuras, como acabas de falar de Maradona e de Cantona, como dos exemplos claros nesse sentido, pero é o que comentaba antes, segundo hai un control, digamos, desde elementos técnicos, tácticos e físicos, pois tamén, digamos, toda esta outra dimensión. É dicir, o feito de Cantona, que marca un gol que se gana a con o amarelo, empezou sendo precisamente por certas reivindicacións que se facían, sobre todo equipos zonas británicas, non? De o mellor de apoio dos xogadores a, non sei, a unha cuestión de movimento previo, non? Pois agora disimularon un pouco este de non, é que para non meter publicidade xa, porque os xogadores teñen moitos deles, ou por menos os vos, e que visten de tal marca porque aquí lles paga, os propios clubes, digamos, as súas camisolas levan para poder traer non sei que xogador a propia marca con cartos para que ese que visto da casa contrario aparece sempre, digamos, coa vestimenta como tal, non? Entón, claro, sempre xogas esta idea, e o que acabas de dicir un pouco da desinformación, podemos decir así, fornécese constantemente desta idea, é dicir, do mito de que algo inocuo, algo aséptico, como tal, cando realmente non é así. Por iso, eu sempre reivindico, creo que este tipo de libro, por lo menos é a miña idea, ou é a idea que estaba, digamos, detrás, é que ao final somos sereiros os que construen a identidade. Falamos antes de, vale, pode haber unha decisión empresarial de como represento tal símbolo, ou, digamos, ou que eu quero representar clube, pero iso, digamos, ten que ter despois a final unha especie de acollida nos xareiros, non? Entón, se iso non se produce, realmente non vai adiante. E os propios xareiros, que son, a veces, sí, persoas de carne osa que están no seu día a día, que estás traballando, tes problemas laborais, que tes a tua maneira de ver as cousas, o que sexa, ao final, esa idea de comunidade, ese momento que te estás aí xuntando, estás creando, digamos, unha idea de, como decía, de comunidade, e, por tanto, de tejido tamén de construcción de identidade. Entón, claro, iso despois é moito máis difícil chegar a así, porque existe, digamos, todo este sistema un pouco, non sei, de cortapisas que vai como limitando toda esta dimensión, pero no fondo, creo que realmente o que ten sentido é todo isto, vale, esta acción, o Celta, por o compañero caso do Celta, non, que traballa na canteira, o Deportivo tamén, agora está como reivindicando, claro, se notou a Oregón, do demais, non que era a idea de que o propio clube xa va a ser de xogadores da casa, o feito de traer a Lucas, que agora xa non está, como un símbolo que non pasou pola casa, pero que se digamos de coronés, de punto de vista comprometido como tal, pois é ao final porque no fondo é o que estás vendo e o que saes do campo ou antes estás tomando unha cana, non sei, o que se está falando, é dicir, claro, que ao final non é que teñan ou que defendan mellor a camiseta, pero igual identificase moito máis, isto que sucede sempre, cando sai un xogador da canteira, pois sempre como que lle perdoas ao mellor máis erros, porque, bueno, por lo menos é daqui da casa, e ao final é algo que está máis próximo a min que non a outra persoa que pode ter do consello, donde sexa, e que no fondo non deixa de ser un traballador máis, pero non o ves a mellor como alguén que te representa, porque a mellor non entende, digamos, as coordenadas ou as chaves, digamos, identitarias da afección. Bueno, pues logo por acabar só con dúas cousas, non por estar tamén outro produto moi mainstream, pero reitero, que me axuda a apoiarme tamén no que quero dicir. É que hai, bueno, xa hai moito tempo disto. Cando saíra La Gran Belleza, non? A peli de Sorrentino, non? Claro, hai un momento no que a Sorrentino, que é un tío así un pouco snob, tamén un pouco mainstream, é acusado precisamente de ser un pouco snob. Entón, dice que, claro, al final, as súas películas, a propósito, na última corríxese cunha cousa que falábamos antes, non? Porque é unha cousa moi de cercanía, moi popular sobre Nápoles e tal, pero por volver un momento á película. Hai un momento, unha crítica sobre La Gran Belleza na que el di, na que o critican, porque ao final do que fala, sabes, de xente de Roma, de círculos, de parásitos, vamos, non? Da economía da sociedade romana, unha sociedade superendogámica que nada ten que ver, evidentemente, coa común da sociedade. Entón, porque é o seu obxecto de estudo, me dicía, o seu obxecto da súa arte sempre ese tipo de ese segmento social. E entón, el
corrixo unha cousa que me chamou moito a atención, que aparte dunha escena que non lembro, pero sí que lembro esta entrevista, porque aparte sei que estou citado habitualmente na revista Panenka, por exemplo, ¿no? Que el conta que hai unha escena na que hai uns executivos que van correndo do lado do río, falando, e detrás hai un rapaz facendo toques cun balón, imitando a famosa imaxe, perdón, a famosa escena de Maradona arrestando cunha pelota de papel normal, de tenis, e non lembro, facendo filigranas e tal. Entón, ese é un pouco que onde quería chegar con isto, era que me... Por exemplo, o fútbol ainda, para xente así, ainda segue sendo un elemento legitimador, que, bueno, non estou tan afastado de pouco porque a mí ainda me gusta o fútbol, e como exemplo aí temos a Maradona que a mí me mola, ¿no? Que era un pouco que me decía. Entón, bueno, quería saber só por acabar, como por última cousa, que era, se crees que o fútbol ainda é capaz, ou vai seguir sendo capaz, de nesta, bueno, pues nesta mundialización que está sufrindo, pois sendo, bueno, se ainda vai ser, perdón, sendo capaz, se vai seguir sendo capaz, perdón, de conservar ese cariz popular que ainda mantén e que ainda lle serve de legitimador, ou crees que imos o que avanzamos como unha industria máis, pois un deporte de elites únicamente, no que nos quede ser espectadores? Claro, todo el negocio va a ir a esto último que acabas de decir, ¿no? Es decir, la idea de ser consumidor de un producto, ¿no? Es decir, esto es una de las cosas que aparecen también no texto. Falase, digamos, da taquilla, dos socios, digamos, de todos esos elementos que enmascaran a través de números personas, ¿no? Es decir, al final deshumanízase, produce, digamos, este proceso de entender simplemente como volumen de negocio. Entón, claro, é unha moi boa pregunta a que faz, porque que non teño resposta, lógicamente, pero creo que no fondo, o que falábamos deste carácter lúdico, este carácter, digamos, que de algún modo desconecta do gran volume de negocio, podemos decir así, pois sí está en a posibilidade de artellar. Non digo que faga, pero sí que ten a posibilidade mellor de artellar pois certas estructuras, certas dimensións. Que sucede? Claro, isto non son elementos, digamos, illados, ¿no? Na sociedade. Agora estamos vivindo, digamos, unha época de cousas que parecían superadas, profundamente antigas, bueno, pues, reaccionarias, ahora parece que es lo más moderno de lo más moderno, ¿no? Esto es como falabas de la gran mayoría, pues non sei, a mente agora unha canción dun grupo que se chama Leonaramente que la gente moderna ya non era moderna, ¿no? Un pouco esta idea. Entón, claro, que sucede? Que todo isto está un pouco tamén en contexto con como se vaya organizando a sociedade, que isto non deixa de depender, non deixa de ser unha cousa de cualquier asignatura dun criterio de equidade, de liberdade persoal, pero a outra cara da liberdade é a responsabilidade. É dicir, vale, eu considero que debo fazer a cousa porque implica tal outra. Entón, pois, creo que todo isto é algo que sí que se pode repetir non só no deporte, senón en calquera outro ámbito ou calquera outra esfera, digamos, da dimensión humana. Pero é certo que todo o elemento estructural do que é o negocio vai precisamente cara a esa separación, ¿no? A esa ruptura. Es decir, a cousa que pode ser probablemente máis chamativa é que, mellor, non sei, nenos e nenas pequenas xa teñen representantes. Se dá conta de ver, claro, mellor tes unha mancadura no momento ou cansas de xogar ao fútbol e todo o negocio vai trasfalado na gran beleza, e hai unha escena, precisamente nesa película, dunha nena que é unha nena e que lle obrigan como que en día a pintar unha, bueno, un cadro, vamos a dir, nun momento onde estaría, digamos, toda a xente vendo, entón a nena di que non quere, que marcha a cama, que ela tamén é unha nena, entón os pais é como, non, hai mucha gente que se va a poner contenta se ti faz isto, non? Entón, claro, tamén está esta idea, ¿no? Digamos, da dualidade. Eu creo que é esta dimensión lúdica e o que desconecta toda a parte puramente economicista. Bueno, pues a verdade é que non tengo máis preguntas, señores. Entón, agora para abrir un poquinho o debate, bueno, moitas grazas a Dan, porque nada, así un poquinho improvisando un poquinho que as miñas impresións, é a verdade que... Xa, ven, digamos, con guión, hai que chegar aquí, a ver que sale. Sí, non, bueno, porque eu creo que esos son creo que son as tres cousas que máis importantes que sinalas, non? Eu creo que a parte máis paixonal, que eu creo que acabas aterrando con a parte máis personal no libro, e logo as dúas cousas que teñen que ver co público, co deporte propiamente, que só se fai, digamos, atractivo cando é máis impredecible, porque xa chego de Madrid efectivamente é impredecible, e por eso do Lugo o do Dés, porque mola máis, porque gana a perda, entón sí que hai, reitero, como dicía antes, certa épica, e unha terceira
sería o conflicto que eu creo que hai entre a despopularización do fútbol e a propia afección que bueno, que algunas persoas sentimos, non? O ver os nosos equipos e a outros. Entón, bueno, moitas grazas, eu non teño máis que aportar, pero ahora sí. Entón, se tens alguma pregunta, é o momento. Claro, foi o momento, digamos, tú non o dixeu, pero a idea era facer unha especie de conversa entre el máis eu, pero para que estivera aberta a xente, ao final que decimos de dicir isto, non aproveitamos agora para o final, se alguén quere comentar algo. Eu teño unha pregunta máis ben de como vedes vos. Fai ano e pico, ou menos dun ano, Mbappé, xogador do Real Madrid, si que convocou a xente para non votar a outra dereita. Por outra banda tamén, Vinicius, a súa campaña antirracismo e tal. Claro, bueno, especialmente o Real Madrid é un clube que creo que sí que ten unha filia coa dereita enorme, pagando moi unhas cantidades enormes aos seus xogadores e tal. Como vedes eso? É dicir, para min o Vinicius ese tema moi ben, pero non me representa porque ese xogador non creo que non ten do que que opinades en xeral desta... Claro, lo que comentabas que antes, digamos, de cómo se puede representar toda esta idea, ¿no? La ideología, indocumentada, ¿no? Indocumentados é pouco formal, ¿no? Para matizar. Claro, a pregunta que podemos facer é que sería mellor que, por exemplo, no caso deste xogador de Vinicius, que mellor, pues, non é o exemplo, digamos, de individuo reflexivo propiamente, ¿no? Que non o fixera ou que o faga. Esa sempre, digamos, un pouco o gume da navalla, ¿no? Es decir, tamén despois un pouco como se canalice todo eso que está aí. O mesmo caso de Mbappé. Ao final, Mbappé é unha figura privilexiada, creo que cando renovara co tema do parece que ben, porque antes, supoño que lle pagaría muchísimo, ou non lle pagaría muchísimo. É dicir, el, probablemente a súa maior preocupación, ou a xente, por lo menos, que lle leva os negocios, será coidar todo, digamos, ese volumen económico, que iso precisamente pode encaixar máis, digamos, nunha liña do espectro político como tal, que ao mellor era o que el estaba, digamos, criticando. Entón, por outro, digamos, tamén nos falaban desta dialéctica ás veces un pouco contradictoria. E, bueno, no caso de Mbappé, pois, claro, como figura relevante en Francia, a nivel, digamos, de masa, pois, claro, tivo esa repercusión positiva, supongo que no caso de Vinicius 3/4 do mes, pero, claro, tamén volvemos ao mesmo, cando non se manifestan ou cando, porque hai algo que se manifiesta mellor do outro lado, sempre está, ¿no? Digamos, esa posición. Isto é complicado. Falaba antes da identidade que creamos clubes, pero no Celta houve un caso dun adestrador que viña, que tiña certa posición ideolóxica, estaba prácticamente asignado e ao final non se chegou a un acordo ou non o ficharon, non sei que, precisamente por estas cuestións. Entón, isto é un pouco tamén o que ia antes, non? É dicir, tamén como a os propios areiros do clube, a propia sociedade, digamos, acepta ou rexeita, digamos, estas demandas, non? Eu, por citar tamén unha cosa que viene non recentemente, pero, a ver, sobre o caso de Vinicius, eu, a ver, non recoñezo que non sigo moito, pero a mí sí que me parece un pouco como que dicía antes do Celta e do Éper. Eu creo que sí que hai unha certa asimilación de imaxe de marca, que eu creo que tamén vende como producto un poquinho, non? Ela trae moi bien. E además el ferro. Que vende moito con iso, non? E o rollo de Mbappé, a ver, é distinto. O que me dicir era que recentemente vi un documental que non me lembro como se chama, por favor, sobre o Mundial de Sudáfrica e o adestrador, hai un adestrador francés que creo que faleceu, se chama Raymond Domenech, non? Entón, ele contaba unha historia que cando fora o Mundial cando fora a gañar o Mundial, as
xente, o sea, a extrema dereita francesa, en vez de cantar Bleu, Blanc, Rouge, non? Que son as cores da bandeira, cantaballes Noir, Blanc e Vert, non? O sea, que eran negros, blancos e moros, como que renegaban das victorias de Francia. Entón, cando se xogara o Mundial 2010, todas as seleccións pensantes do Mundial tiñan que ir a Sudáfrica, non? A coñecer a Mandela. E entón o tema que iban dos plantillas e de Francia houve 20 que non se baixaran do autobús porque, como dices, porque se la sudaba realmente, o sea, non era porque tivese unha versión contra Mandela ni contra a historia. Entón este Raimundo Benet tomaron unha decisión moi polémica, que era que entre todas as seleccións xogaban entre eles, entre as grandes, ele empezou a xogar contra a selección da Guyana, da Martinica, bueno, das distintas colonias que tivo, perdón, en Francia, porque todas esas capitais teñen un museo de colonización, entón que quería levar a, bueno, pues a todos os grandes futbolistas a que coñecesen o país que representaban fixera. Un fracaso, porque evidentemente ningún fora, e entón aí sí que se creou unha certa aversión a politizar en ese sentido a selección francesa. Por que digo isto? Porque Mbappé forma parte desa xeración. Jolín, un tío dunha valía, creo que o pai alxerino e a nai argentina, ou ao revés, non o sei, non, é un tío que ven de abaixo de todo, e ao que a extrema dereita quere expulsar de onde está, ou seja, da selección francesa, creo que lle dá notoriedade, bueno, por estar no Madrid tamén, pero antes evidentemente está na selección francesa, e non sei que decir con eso. Bueno, perdón, e que nunca se manifestou con este tipo de temas, até que él, pues, personalmente, o foron a votar. Non creo que tamén hai un poquinho de imaxe de marca en todo isto, o que non quita evidentemente que estas persoas, como dixen antes, teñen unha ideoloxía que atravesada polas súas vivencias personais, porque, jolín, objetivamente estes dous, antes de ser megamillonarios, eran persoas, bueno, do lumpen, casi, falando abertamente, pero claro, non descarto que teñan unha ideoloxía, que sea moi progresista, bueno, pode ser, non teño resposta. Como quería preguntar a Ruta? Sí, bueno, respecto ao último que falabades antes da Cruz Brasileira, bueno, aquí houve un Deportivo, un presidente de inefable recordo que tivo, na miña opinión, a desafortunada frase de presentarse nunha campaña electoral como o Deportivo é unha empresa de sentimentos, e se quedou así, porque viña do ámbito empresarial, e de feito houve algún presidente despois do Deportivo que repetiu esta, non, isto é unha empresa de sentimentos. Cando ven o gallo do que viñades dicindo, a capitalización ou tal, non sería mellor darlle a volta a esa frase, non, mire, nuestro club non é unha empresa de sentimentos, é ao revés, as premisas é o noso clube é un sentimento, e logo as actividades empresariais que conleva debería ser, bueno, na miña opinión, evidentemente, como ficar nun plano máis secundario. Evidentemente, para montar calquera clube deportivo necesitas pasta, por moi humilde que sexa, o sea, para montar un clube de barrio, pues, con mercados materiais, por sorte o fútbol só necesitas balóns e un par de porterías para adestrar, pero ainda así os clubes máis modestos da propia Coruña, sobre todo dos ámbitos urbanos, pois teñen esas dificultades para atopar campos, locais, e logo pois a masa ou a veciñanza ou o colectivo que se sinta identificado con esas cores, esos escudos e toda esa simboloxía que ten o propio. Está moi complicado darlle a volta al día de hoxe a iso, e sobre todo desde a chegada a popularización do soccer nos Estados Unidos, que repite o modelo americano de deporte frente ao europeo, pois drafts, non coñezo moi ben a Liga dos Estados Unidos, pero dubido moito que teñan esa estructura de juvenis, cadetes, tal, igual vai máis o modelo NBA de universitario, draft, non sei que, etcétera, etcétera. Respecto a ese presidente, como ia decir antes, cuyo nome non quero acordarme, que curiosamente ten o mesmo nome
de Pila, que é o presidente do Club Deportivo Lugo, que digamos que é unha figura tamén caciquil dentro da cidade, que colleu as riendas do clube, pois, igual porque ninguén o quería, o sea, ninguén quería mercar esas accións, porque eu lembro, xa leva unha chea de anos ali, pero eu lembro que o tío decía que non tiña nin idea de fútbol, que ele estaba ali porque ellos pediran e de paso pois xa facía os seus negocios. A propia bancada, que creo que agora quitaron o Anxo Carro, sacaron no fútbol profesional e agora como non é fútbol propiamente profesional, como que digo, volveu, que a bancada está de animación, supoño que te refires. no, refírome a bancada que eran pues, feita a base de andamios. O andamio, sí, claro, o gran... Esa bancada era privada, sí. O sea, sí. máis ou menos sabemos porque o presidente da Federación de Peñas do Deportivo ahora polo 2014-15 creo que é a tempada, xa a principio de temporada non negociou nin con Lugo, nin negociou con él directamente, en plan, te vou mercar todas as entradas desa bancada para cando xoga o Deportivo, que faltaban igual 6 meses para que xogara o Deportivo ali. E ese tipo de figuras creo que acaba a empresa de sentimentos, porque a mí a frase me parece totalmente desafortunada, pero igual tampouco está tan longe da realidade a que camiñamos. Claro, a ver, é que o que diste, sair, digamos, desa dinámica é moi complicado, unha das cousas que antes falábamos de cine, que comentamos algún detalle, hai unha película de Ken Loach, Looking for Eric, buscando a Eric, onde hai un momento que están os seareiros tomando unha caña no bar, non? Están ali ao lado justamente do campo, do tráfico, entón hai un que leva pois, a camisola do clube que montaron os seareiros, digamos, como queixa, digamos así, do que sería o Manchester originario, non? Digamos, tratando de reivindicar esa identidade propietaria. Entón hai outro que, bueno, non sei que recrimina, como que, pero si ti estás, tal, e dixe, pero vai mirar os coches que hai nos aparcadoiros, a ver, dicindo como, a ver se o podes ver ti, non? Esta idea un pouco, digamos, do United, non? Do que dixeron o clube, digamos, da clase traballadora en Manchester, foi pervertido, digamos, ao final, por esta idea, digamos, do capital. Entón, claro, a medida que imos avanzando, digamos, como que iso vai se perpetuando. E despois, claro, topamos con figuras pintorescas que ao mellor están nos lugares de toma de decisións e de poder dos clubes, que é moi difícil, como que di, xa non digo de corroer ese poder, senón inclusive de limitar, ás veces, non? Entón, claro, por iso eu insisto moito na idea de que realmente quen construe a historia dun clube, no fondo, non deixan de ser os seareiros, non? Antes poñemos sempre este do Celta de cando iban a fichar a un administrador, a propia fecumbre de xeito por estas cuestiones, porque ao final poden existir estes espacios de resistencia que acontece, que a medida que nos imos acaba sendo, como que digo, moito máis complicado. Entón, claro, aparece despois toda esta lógica mercantilista, non? De idea de la empresa de sentimientos, a cuestión esta de non sei, antes tiñas as cores do equipo, era a camisola, era cada salida de hai tempo, non? Agora, as camisetas varían cada tempada, inclusive dentro da tempada fanse, digamos, edicións limitadas que, por entrada, por Nadal ou por o que seja, por aquela atrapallada que aparece. Entón, claro, revistes a mellor de elementos, digamos dicir, que teñen certa aceptación a nivel social e que inclusive poden estar comprometidos con certas posicións ideolóxicas, pero que no fondo non deixan de ser elementos empresariales, non? Entón, claro, é sempre esta dificultade que existe. Entón, claro, que é o que sucede? Que é moi difícil, por iso antes falaba, digamos, tamén de que unha paixón infantil, porque tú, claro, se un racionalista estás pensando, vale, no fondo, que é o que estou facendo? Pois, facéndolle publicidade, ou sendo, digamos, usuario dunha empresa que precisamente o mellor non defende o que eu considero que as persoas que están nese pacto de poder non me representan directamente, non? Entón, claro, é sempre esta dimensión, digamos, que contradictoria.
Por iso falaba antes, digamos, esta parte lúdica, desta parte, digamos, que desconecta e que tenga a potencialidade de reactivar noutras dimensións a construcción desa identidade, que é algo que se vai facendo. Sí, habrá pouco que aportar nisto. Eu creo que, joder, ao final, seguir o fútbol temos que asumir, digamos, desde, por lo menos a miña perspectiva ideolóxica sobre a sociedade, é unha contradicción que teño, porque posto apoiamos a xente, ou eu apoio a xente pola que nunca votaría, non? E que ademais non só pola que nunca votaría, sino que ademais representa pues todo o contrario do que eu creo que debe resir na sociedade, non? Un exemplo diso, claro, recentemente, porque tamén, o que dices antes de Cantona, da maneira na que imos romantizando o pasado. Movistar, aí atrás fixera unha reportaxe sobre os presidentes, non me acordo como se chamaba, non? Pero eran unhas, bueno, digamos, unha contraposición de declaracións de Lendoiro, da María Teresa Rivero, Lopera, e que, claro, son toda xente, e eu digo de Lendoiro igual, xa sei que vou pisando a poza, pero digo abertamente, que son xente que me parece social e políticamente execrable, quero dicir. Lendoiro, fixo moi ben o Deportivo, non o discuto, pero para mí é un señor do Partido Popular profundamente antigalego e que, bueno, efectivamente fixo moi ben o Deportivo, non o discuto. Por eso digo, eu feliz con que fixera ben co Depor, pero hai que asumir que apoiamos a xente que pola que non votaríamos nunca. Lopera, Gaspar e toda esta xente. Claro, esta xente acabou no fútbol porque eran todos constructores, o sea, parte activa, protagonista, culpable e responsable, da burbulla inmobiliaria e de tantas outras cousas, que acaban aí, bueno, pues un pouco para buscar notoriedade, pero claro, e lavar cartos, supoño, non? Pero, claro, a contradicción que subimos, efectivamente. Quer dizer, e, bueno, que eu convivo con toda a notoriedade con ela, que digo aquí esto como se me estivese practicando na miña casa, pero bueno, temos que asumir que, claro, que temos xente para que non votaríamos, damoslle a responsabilidade de facernos felices entre aspas, pero non nos gustaría que nos gobernasen nunca, non? Entón, bueno, como está por aí Karl Marx en alguna, digamos, un gusto pequeno, me perdonará ou non, pero bueno, esa contradicción hai que asumir. Bueno, aí tamén o sea, que comentas que de todas estas buenas glorias, las directivas, de Lopera, Gaspar, tal, Lendoiro, tamén un pouco aí vese tamén un pouco a mudanza un pouco na clase dominante o que digamos que tipo de actividade desenvolven, porque Lendoiro representa un tipo específico de empresario, emprendedor e tal, que non ten nada a ver co que temos agora, e aí hai un algo, se dice que hai un motivo polo cual isto é así, e depois hai outra cuestión, que esa parte do que sería a administración dun clube sempre vai estar máis ou menos aí, a non ser que teñas un equipo democrático, popular, sabes, destes que hai agora, así como máis secretarios moito máis baixas, tal. A cuestión é que ese efectivo empresarial, non sei se é a palabra, ese elemento que ten o fútbol un pouco de celebración, de recordatorio, de que pertences a unha comunidade, que pertences a algo moito máis alto que tú e a tua cotidiana, é algo que eu creo que é intrínseco ao fútbol, no mínimo na nosa sociedade e tal, e que é un activo até que colide un pouco o propio crecimento do clube. Cando o propio crecimento leva a querer proxectar, considerando un pouco o clube como unha empresa, interesa máis que sexa global, o sea, que esa estructura poda proxectarse a un mercado moito máis amplio e moito máis grande. Aí, non sei, por exemplo, a nivel de literatura deportiva, hai un tipo que eu, por exemplo, detesto, pero que todo o mundo ama, non sei por qué, que é o Simon Cooper, o de fútbol contra o enemigo, tal, que defende un pouco esa historia de, non, eso está ben, lo que defendo total, e pon como caso de, pues, que sei, o Celtic de Glasgow, que va, estes locos, que eran religiosos, jajaja, isto xa non ten ninguna importancia. Primeiro, mentira, sigue tendo esa importancia. E depois, cal é, en realidad, a vantaxe de
para além do empresarial, do estrictamente económico, así, cal é a vantaxe de que ese clube se afaste da súa historia, das súas raíces históricas, cando ao final é un clube que ten esta historia, esta tal fundado por inmigrantes en Escocia, xente pobre, asociado a barrios de clase traballadora, etc. Ao republicanismo irlandés. Claro, creo que o problema aquí, a colisión que pode haber entre esas dúas visións, é que, evidentemente, que dirixe o clube quere que o centro se proxete fora e a comunidade é un elemento de celebración, de autorrecordatorio de que esa comunidade existe. E nada, isto non é máis unha reflexión como pregunta. Sí, no, pero é o que vale, decir, precisamente esta idea do recordatorio, digamos, de autoasumirse como un elemento existente, non? Por iso é o que fala da construcción, digamos, dos propios areiros onde se construyen a historia do clube. É dicir, claro, fixados que isto é unha das cousas que ti antes falabas dos modelos empresariais e tal, e cando estabas comentando iso, que era unha cosa que ia contar, foiseme, bueno, veu na mente e foiseme, e volvendo agora. Non sei vos lembrades antes que existían a idea esta, sobre todo, non sei, na década dos 2000, 2010, a idea dos fondos empresariais que traían xogadores. Que iso era unha cousa que se puxera como moi de moda, eu incluso lembro que que era cando o Deportivo Mallor tiña máis problemas económicos, incluso o propio xornal do clube, de cando en vez paraba, mellor de un xogador que interesaba, que sabías que económicamente era asumible, pero que mellor a través dese mecanismo dos fondos de inversión e tal. Iso agora mudou no que fala de quen ou como se organiza un clube, non? E agora hai, pois, fondos empresariais que mercan, mexicanos, non sei que son, o Oviedo creo que están en fondo mexicano. É dicir, claro, cal é o interese que pode haber realmente dunha poboación ou dunha empresa que tendríamos a súa orixe en México como, non sei, o Clube de Oviedo? Mellor ten, neste caso, o sea, estou falando de uns coñentes, pero a priori é como chamativo, non? Entón existe, digamos, todo este proceso, que acabas de explicárselo, dun intento de creación dun tecido empresarial que teña distintos elementos referenciais, como por exemplo do Manchester City, é moi claro, porque está o Manchester City, ten aquí en España o Girona, despois ten en Uruguai, creo que é Torque, non sei que, é dicir, en Nova York, tres cuartos do mesmo. Entón, existe, digamos, todo ese tecido que despois hai outras bases de xogadores e tal, e claro, é o que acabas de decir, tías, é dicir, claro, a propia estrutura, o propio funcionamento, digamos, do negocio. Isto é algo que comentabas tamén un pouco no modelo, digamos, de NBA. Pero pensemos no baloncesto. O baloncesto é un tema de que non xogan mellor na primeira categoría os mellores clubes, senón aqueles que son os mellores que teñen a posibilidade económica de, como que justificar a praza, que xa é algo que tamén sucede no fútbol, non? É dicir, tens que pagar, creo que, non sei canto, para ter a praza no fútbol profesional, e despois, a partir do descenso, son os fondos del famoso cosmo de compensación e demais. Entón, claro, xa existe un principio de mecanismo no cale se ti queres estar nesta lógica, tens que aceptar iso. Iso choca precisamente coa idea, digamos, dese autorreconocimiento. Falabas destes clubes, digamos, en categorías máis baixas, que teñen un funcionamento máis democrático, máis popular. Pois, aquí en Galicia está o caso do refundado a Unión Deportiva Ourense, non? É dicir, o exemplo, fronte ao Ourense Clube de Fútbol, creo que se chama, non? É dicir, que existe esa bicefalia, non? Claro, o Clube de Fútbol está máis arriba, o outro está máis abaixo, pero outro viste coas cores tradicionais do Ourense de toda a vida, existe, digamos, unha idea de creación ou por lo menos de continuidade do que é a historia do propio clube, e claro, chocan nesa dimensión. Entón, claro, por eso falaba antes de xa este a interna, non? É dicir, elementos que son contradictorios. Claro, por un lado queremos isto, pero despois resulta que tamén nos gusta que gañe, e que gañe ten que estar arriba. Entón, claro, é sempre esa tensión, non? Sí, eu sobre iso tamén en Doiro, a ver, non dicía non é unha dominión sobre a personaxe en cuestión. Eu creo que os presidentes de antes e os de agora seguen partindo do mesmo extracto social, pero sí que é certo, como ben dicía Pineda, e creo que por eso digo que o fútbol non é alleo a dinámicas que están na cidade, que a maneira de expresarse sí que é distinta. Eu non sei un pouco polémico tamén con isto, pero que para mí creo que explica onde quero chegar, que igual que cando moitas veces lemos na literatura, cando se falaba dos grandes empresarios do século XIX, que se falaba del buen patrón, el buen patrón é bueno, é un pouco cacique, pero non, se non paga moito, pero es cacique, está traballo para a gente del pueblo. Bueno, é certo que houve unha xeración no fútbol que se expresaba así, igual que había unha xeración empresarial
que se expresaba así, ou que creou un relato alrededor de sí que se expresaba así, pero é certo é que a economía e o fútbol, por lo tanto, tamén mudaron, porque efectivamente ahora son empresas globais, antes, bueno, hoxe non viñen andando, pero se viñemos por Agua Real e colina de rapaces migrantes vendendo camisetas que son todas de equipos de Inglaterra, e non sei que, evidentemente, o fútbol reflexa iso que ocorre, por eso digo que ainda que os personaxes, que reitero, para mí seguen vindo do mesmo extracto e a súa maneira de expresarse, de reproducirse, non sei como dicilo, segue sendo a mesma. E quería falar un liño para el cliente, non? É un comentario moi breve. Eu coñezo e escoltei xeiros do Depor moitas veces de dicir a ver se a Mancio Ortega pillou Depor e comezamos a fichar ben. Para mí parece unha academia, pero claro, que por suposto non falaba antes, é dicir, ao final é como esta coherencia, pero ao final gusta gañar, entón aparece esta reflexión, vale, sí, quero manter a identidade, pero a ver se tal, para que despois non que teña mellor un rapaz que se saíra aí de Arteix ou de Ordes ou de tal, se trae o mellor xogador que ten 20 anos de Punta del Este e mete 50 goles. Entón, claro, sempre esta contradicción, no fondo, que é distinto, nos fustigazos propiamente, porque convivimos con esa contradicción, no fondo, pero claro, un pensa racionalmente e dice, que é? Sí, no, é un tema que lle dou bastantes voltas, porque me sorprendeu bastante como a reivindicación identitaria do Celta estes últimos anos e tal, pero que a veces se mira, bueno, miramos desde aquí un pouco como envexa incluso de gustaría que non se pode decir, pero bueno, un pouco sí que tal, e me sorprende, claro, sabemos que somos anos do Celta e tal, e sí que creo, sorprendeme que dixeches ti, porque sí que creo que das a visión correcta, pero a veces faixe tamén como unha visión moi pouco crítica disso, porque certo que desde a esquerda, por exemplo, eu comparo, non sei, cando unha marca, por exemplo, se reivindica como feminista ou saca a bandeira do orgullo, fanse deso, de purple washing ou pink washing, incluso hai términos na esquerda para decir cando unha empresa limpa a súa imaxe reivindicando tal. E se pensamos, isto non é moi diferente. Ninguén fala de gale washing, non sei como sería o termo. Creo que fai Gales, por exemplo, tamén, que iso que ten caes co país, pero sabe que eso vende. E xa digo, non creo que xa negativo, creo que é un síntoma positivo de que hai determinado, non sei, un galeguismo así banal, un pouco hexemónico na sociedade, que a xente gustalle, e que non sirve a Gales para vender, e sirve o Celta para conectar ca súa base, para que a súa empresa vai a millón, porque ao final é o que é. Pero sí que me dá a impresión de que hai unha visión a veces moi acrítica disso, en plan, que ven, que o noso club está a tope con Galicia, con nosos valores e tal, cando ao final, bueno, é un síntoma creo que positivo de que en algún plano, pois, por decirlo así, imos gañando, non que é un pouco difícil decirlo así, pero bueno, o feito de que unha marca en algún momento teña que asumir, por exemplo, a bandeira do orgullo, creo que síntoma de que socialmente, pois sí que gañamos. O feito de que ahora, por exemplo, moitas estén quitando, pois tamén é síntoma de que estamos volvendo a perder, e creo que non tema de quitar e pode pasar un pouco o mismo. Tamén é certo que, por outro lado, sempre me sorprendeu esa vinculación das en moitos sitios, e que moitos equipos ou moitas nacións, incluso nacións que están ao borde da extinción, siguen reivindicando eso, cando non creo que lles dá moito rédito. Porque a mí unha vez vira unha publicación en internet que facía unha recopilación de equipos de Europa así de vinculados a nacións en Estado e tal, e a verdade que había moitísimos, incluso de lugares onde en Occitania, por exemplo, que a nación occitana como si está prácticamente desaparecida de idioma tal, pero moitas hinchadas de, non sei, de Niza, non sei, alguna máis por aí tal, é onde máis fácil tes ver bandeiras occitanas, ou que se na Cataluña Norte, o catalán non fan en Dios, o catalán está diluidísimo, no rugby, por exemplo, ti vas a lista cheo de bandeiras esteladas, e non están catalanas, e me faz super catalán ali en ningún sitio, que se estuve en Niza, eso para uns anos, a única que saben en occitano todos os habitantes de Niza, con 95%, é o himno de Niza, que están en occitano, os pancartas ali a veces son en occitano, o nome dos hinchas, non sei, como que quedou a veces en moitas nacións, xa digo, non no caso como a nosa, que ainda tal, pero moitas outras, como se pasa en Bretaña tamén, pasa incluso en Galería Norte máis tal, pero pasa en moitos sitios, incluso nacións xa digo que están bastante diluídas, que quedou aí como reducto, e non sei tampouco como se explica iso de que o fútbol funciona un pouco así como casi eso, como última resistencia que non existen. E logo xa por
Por último, o que sí que me causa contradicción é isto que falaba, de si claro, o que non teño claro, supoño que os que estamos aquí queremos pensar que sí, é se o fútbol moderno, se chama, ten salvación, ten volta, ou ten un camiño que a inercia xa leva a que ese modelo se consolide e que ao final acabe totalmente divorciado do que nós defendemos que debería ser. Entón, claro, porque me costa moito imaginar un escenario en que os clubes deixen de ser empresas, onde os clubes realmente respondan ao sentimento e a súa base non tal, ou sea, a veces un dalle por pensar que a única solución, pois, que comentabas ti agora, modelos de accionariado popular, o tema de Ourense, o tema de Portugal en algún caso, tamén o Belenenses tamén tivo un piso de unha sociedade que era un equipo superhistórico, os todos se gañou a Liga en Portugal e tal, unha sociedade anónima que non comprou, ao final unha empresa, non sei que, ao final os clubes quedaron sin equipo, montaron un equipo desde abaixo, e agora están subindo, tal, bueno. A veces dá un por pensar que casi mellor que iso palacio de todos, ou que os equipos casi tal, empezar desde cero un modelo diferente fora das éticas empresariais, entón non sei como vedes se iso ten tal, hai que buscar fórmulas diferentes, non sei. A min hai anos que me ronda a idea, xa 10 anos así, poño como unha hipótese do fútbol actual, do fútbol moderno, como unha burbulla, o sea, unha burbulla análoga a burbulla inmobiliaria ou a unha burbulla típicamente financiera. E vou explicar dun xeito que podamos entender. Ponemos ao xogador que máis cobra da Liga Española, por exemplo, e antes saíron varios nomes, pode ser Vinicius, pode ser Mbappé, pode ser calquera, Cristiano, Messi. Digo que unha burbulla financiera porque, en primeiro lugar, se a Vinicius ou a calquera destes xogadores les pagas menos, os tíos van seguir xogando igual de ben. O sea, eso non... O sea, o dinero igual te pode motivar un pouco máis, pero o talento non ten valor engadido, por así decirlo. E quero dicir, o xogador que máis cobra da Liga Española, que pode ponlle 50 millóns de euros, penso que hai un que o cobra ou que o cobrou. Ese xogador non é 50 veces mellor que o que cobra 1 millón de euros. Entón, o que fan os clubes, xa dende hai bastantes anos, é poñer pasta, pero iso non garante en absoluto que ese grupo humano, ese equipo deportivo, no ámbito puramente, non garantiza en absoluto, primeiro, que vai a rendir, e moito menos que vai a gañar. Está pasando, por exemplo, o Manchester United, que leva 10 anos poñendo pasta, coa dimensión que é ese clube, e facendo campañas bastante mediocres. Cando rebente, pois xa reventou, mas que nunca reventan todos xuntos, sempre vai reventando, pois, colapsa este clube, como colapsou o Deportivo, como colapsou tal, e volta a empezar. Entón, ese modelo de fútbol moderno en algún momento vai quebrar, en la que nos consideren clientes dentro desa empresa de sentimentos, como quebrou a vivenda, como quebrou a burbulla do 2008 con Madoff e todo iso. Entón, venme moitos anos esta idea do fútbol como burbulla, que evidentemente só se fai sostible en modelos tipo Athletic Bilbao, modelos tipo fútbol popular, unionistas de Salamanca, que fagan sostible o salario, incluso a veces podes competir de igual a igual no campo, refírome, con clubes de poner pasta de alto cateja, porque ao final na primeira división hai 500 xogadores, con 25 por plantel, pero fora deses 500 xogadores hai outros 2.000, 3.000 tan bons como a calquera
calquera deses 500. Entonces, aí sí se pode equilibrar un pouco, é unha catástrofe dineraria e financiera, porque pois en perigo a propia supervivencia do clube. E esta semana, por exemplo, bueno, estiven aí moi friqueando moito sobre a criptoestafa de Milei, e de casualidade, pois, vendo un medio argentino, falaba de que a Brujita Verón, un gran xogador que foi, que agora mesmo presidente de Estudiantes de La Plata, estou falando así un pouco de memoria, que creo que viste incluso como Clube Deportivo Lugo. Sí. E claro, Verón, digamos que é o altofalante, por así decirlo, do modelo que quere implantar Milei para o fútbol argentino, que é algo que xa se fixo aquí nos anos 90, que é a solución do fútbol argentino como é a conversión en sociedades anónimas dos clubes que ainda son dos. E agora mesmo está candente ese debate en Argentina, aquí xa se superou, e pasamos polo ar todos, ou casi todos, vamos, Madrid, Barcelona, Osasuna, Río Bilbao, o resto pasamos todos polo ar, e agora mesmo en Argentina dase ese debate de a privatización, bueno, dentro desa ansia privatizadora destos mal chamados anarcocapitalistas, serían supercapitalistas, non serían anarcocapitalistas, respecto a privatización do fútbol argentino. Aí están as hinchadas que evidentemente sostenen o lema, que aquí tamén vai a Deus, que el club es de sus socios. Non me venga usted a... Claro, que precisamente iso que acabas de... Esa era a chave. Porque ao final, por iso insistía en esta idea de que ao final a identidade, podemos decir tamén a historia, construe, digamos, a propios ciudadanos. Claro, é o que acabas de comentar ti. Aquí o problema é que, como quen di, estamos agora falando disto, cando este debate ou esta cuestión tiña que estar posto na mesa no seu momento, como se puxo, e en vez de ir para o lado que foi, ir para outro lado. Que acontece? Que, pois, está o máis básico de todo, que o que dixen antes, como gusta gañar, pasamos polo ar para despois facer todo isto. Entón, claro, isto que nos leva a este elemento, digamos, de capitalización do que é un elemento que a priori podría non ser só desa maneira, non organizarse só dese modo. Entón, claro, ti falabas desa crise financiera, desa burbulla que se podría dar, pero é algo que tamén, claro, se nos facemos un análisis precisamente de como é o propio sistema económico, o propio sistema capitalista precisa desas crisis para ir sobrevivindo, para ter esa supervivencia. E o exemplo máis claro de precisamente, porque todo che a razón, é dicir, de tomarlo para un lado ou tomarlo para outro, como facemos isto? Cando foi o caso da venta de Neymar, no seu momento, que pagaran 200, unha barbaridade, é dicir, é un prezo absolutamente de mercado, e a partir de aí normalizouse o feito este de pagar, non sei, 80 millóns de euros, que non hai tanto, era unha auténtica bestialidade por xogadores, o que diste, que hai 10, polo menos, desa categoría que están, digamos, fora do circuito, imos decir, occidental, podríamos estar, sí, de algún modo. Entón, claro, aparece, digamos, toda esta cuestión. Eu non coñezo moito, non? Pero, supostamente, a problemática que tamén ten o Barça é iso, é dicir, pagar salarios extremadamente elevados, e, despois, claro, cando todos estes xogadores, pois, ao final, digamos, a vida do xogador, imos dicir, que sexa máis visto útil, claro, chegas con 37 anos, non con unos vídeos como cando 37. Entón, claro, te hipotecas dese modo, pero, claro, ao final é digamos, a carta esta, a estafa, o motivo da estampiña que comentamos tamén aí un pouco fora antes, non? É dicir, esta idea de, bueno, mentres vai a pelotiña entrando, ainda que isto este mal, non hai tanto problema. Entón, claro, esta é a cuestión. Entón, claro, que nos leva aí? Probablemente a unha reorganización total do que sería, digamos, un sistema de, xa non digo de competición, senón, digamos, de organización dos propios clubes. Iso que nos leva claro, a xogar, digamos, en niveis moito menos elevados, pero despois tamén podemos falar de outra cuestión, que é algo que tamén aparece neste texto, e que nos levantou, digamos, a medida que te fixo un pouco máis, da pureza que pode ter
digamos, o propio xogo. Esa dimensión lúdica, esa dimensión de pureza, claro, porque, claro, se estou xogando non sei, como decir unha categoría máis, pero en primeira regional, que iso ten máis pureza que na segunda división. Por qué? Porque, claro, o que pasa é que son moito peores. Son moito peores. Entón, claro, a mellor non lle gaño o equipo, xa non vou competir, xa non, non sei, aquí, non xogamos igual contra o Celta, non, igual temos que xogar contra os de Vimianzo. Entón, claro, a que nos leva? A idea un pouco da espectacularidade tamén do propio deporte. Non é dicir, claro, porque a idea da Superliga é moi clara, non? Vamos facer unha Superliga porque así os partidos aforramos xogar contra non sei quen o Karabakh ou o Victoria Pilsen e temos un Manchester City, Paris Saint-Germain o mércoles e o seguinte temos un Real Madrid non sei que. Entón, claro, ao final, digamos, funciona un pouco esta idea como simular, non? É dicir, o que se quere é espectacularidade. E incluso o partido se absolutamente aburrido, un 0-0 que non ten nada, pero, claro, tes aí os nomes. Entón, claro, construíse, digamos, todo en base a esa idea do imaginario colectivo, non? Digamos, do que representa, e a idea un pouco dos salarios, das marcas das camisetas, porque o Paris Saint-Germain non deixa de ser un equipo sen moita, digamos, sen moita repercusión histórica. Entón, claro, que acontece? Que agora parece que estamos un pouco neste proceso, digamos, de ultracapitalismo, onde certos estratos que ao mellor non se mantiñan en niveis históricos, que falaxe dos belenenses, por no caso, os belenenses, polo motivo que se que descoñezo, non atrae tanto para que se capitalice ese clube como tal e que o fagan medrar e que se non sei, que compita co Benfica, co Sporting Lisboa, co Boa, por no caso. E faise, por exemplo, en Francia, que hai, lógicamente, motivos claramente xeopolíticos e demais, non sei como aí, pero ao final non é un elemento definido. Xeopolítico, como dixen, é histórico e social e político. Revestido, lógicamente, desta cuestión económica. Entón, claro, a pregunta é, que preferimos? Xogar en o Gol Deportivo esta segunda, que poida subir a primeira, ou xogar en primeira ref, no mellor dos casos, estar na segunda ref ou na terceira? Non, entón, claro, ese é realmente o problema. Claro, o mellor vas un día de partido e non, mira, deixame isto como tal, pero tiña varias tal, e xa que realmente o debate que hai o que cabe en Argentina. Claro, que queremos? Que os equipos argentinos sexan ou teñan a dimensión que tiñan nos 70, nos 80, nos 90, xa, digamos, sendo tal, ou agora que teñen un xogador, ten 16 anos, que é moi bo, vai, non sei, o clube de turno que ten pasta, paga, deixe de un ano, e despois ves a, non sei, como hai non moitos anos, Lucho González, que é un xogador argentino que xogara para o Deportivo no seu momento e demais, e un día precisamente estou buscando, estaba xogando no Atlético Paranaense con casi 40 anos, que o vías, e o home saía por ali e daba dúas carreiras e tampouco daba moito máis, non? Entón, claro, está sempre esta cuestión, non? É dicir, ao falar antes un pouco de os ricos máis ricos e os pobres máis pobres, pois iso ao final, ves, digamos, en termos xeopolíticos, como se manifesta nun elemento a priori tan infantil ou tan naif como pode ser o deporte, pero que é algo sintomático de como todo o proceso económico. Sí, eu, bueno, supongo que é un pouco que dicíades con dúas notas. A respecto do que dicía agora iso do tema do Celta, eu creo que é moi interesante, pero que eu creo que a resposta é moi difícil, porque, claro, isto depende como todo, como todas as modas, non digamos, como todas as modas, incluso políticas, na fortaleza sobre o que se asenta, non? Porque eu poñía unha historia bastante triste. Joder, resulta que agora é moi popular en redes sociais, na extrema dereita española, o Getafe Club de Fútbol, non? Porque cando o Getafe Club de Fútbol xoga contra un equipo, resulta que xoga contra o Girona, entón poñen Gerona, vamos a Gerona, que está provocando todo o tempo. Pois a persoa que xestiona comunicativamente o Getafe, hai 3 meses xestionaba o Celta. Co cal, claro, que nos di que mañá o Celta non se cansa do tío, que agora o tía, ou empresa, mellor dito, que está facendo toda esta galeguización de identidade do clube e que poñen a outro. Claro, estes fenómenos que son tan fugaces que do que depende é de canto permea iso na comunidade que rodea o Celta, non? E logo, bueno, respecto que dices do tema dos cartos e tal, bueno, sí, si quebrará eses grandes investimentos que se fan aí, pois oxalá, porque sigue por un mercado moi parasitario no que hai moitos recursos, pero bueno, eu creo que ao final, mentras o ser humano, e algo que ten que celebrar,
siga querendo xuntarse alrededor de cousas e de símbolos comuns, pois creo que o fútbol non quebrará. E, como son casi as dúas, non sei se habrán querer dicir algo como conclusión, e se non, bueno, podemos falar xa alrededor dunha caña, porque